Ola Samuel, chegaches aquí fai un ano, e semella que a sorte non quere acompañar. É de recibo que nestes momentos recibas millóns de mensaxes de ánimo. Sabemos que todo isto é ben jodido, pero gustaríanos que soubeses que non estás só, que nisto seremos familia e que estaremos aí, alentándote e apoiándote no que faga falla. Cincos verdadeiros loitadores non son aqueles que teñen máis forza e gañan a guerra máis difícil, senón os que día a día coa súa constancia van superando pequenas batallas. É certo iso de que ás veces a vida ponnos a proba, pedras no camiño que debemos sortear. Aí é onde un debe ser forte, sobre todo mentalmente, porque cando voltes, ti serás a mellor fichase. Desde os que están máis preto, os que están máis lonxe, todos os celtistas e galegos que sentimos estas cores, toleamos por verte xogar como sabes. De Vigo a Nova York, somos millares os que te apoiamos e apoiaremos. Disto, sairás fortalecido. Sí, é unha mágoa que voltes caer lesionado, e poderías pensar por que a min, por que de novo, pero agora toca pensar só na recuperación, porque pronto voltarás a pisar o terreo de xogo para entregalo todo. Soñamos coa túa volta balaídos, e créenos, non terás oído ovación máis sincera e co máis corazón como a que pensamos adicarche. Será a culminación da túa loita. Dende fora agardamos que empurres con nós e alentes con todas as forzas o noso Celta, o teu Celta, porque desexámoste unha boísima recuperación e todo o mellor. Non penses que isto rematou apelando a mala sorte, porque agora é cando debes e tes máis polo que pelexar. Sabemos que es enorme e superarás todo isto, e voltarás con moita forza. Persevera no teu empeño e atoparás o que buscas. Combate con enerxía e vencerás. Non te rindas, porque as pedras no teu camiño son só pasos o teu destino, e as cicatrices permanecerán aí para recordarche que só os fortes sobreviven. A túa forza levarate a triunfar coa celeste, porque hai unha guerra que nos gustaría que venceses, e cando ti queiras, comezamos. Forza, Samu.